Boa día, tarde, a todos e a todas. Ademais, como diría Nietzsche, esta hora que non hai sombras, non? É unha boa hora para pensar. A xustificación de que estemos aquí, bueno, é porque a semana pasada foi o Día Mundial da Filosofía. Non podemos facer nada concretamente nese día por cuestións sin importancia, pero decidimos, dentro do departamento, pois propoñer un asunto de moita actualidade para pensar, non? Porque, como xa sabedes, nunca non é que faga falta un motivo ou unha disculpa para pensar, pero esta cuestión do transhumanismo parécenos moi oportuna para traervos aquí no contexto da celebración da filosofía. Temos con nós a Brais Arribas, que, bueno, Brais é un profesor de filosofía tamén, pero ademais é un filósofo galego, o que ademais eu lle teño moito aprecio. Estas cuestións afectivas tamén son importantes na filosofía. Coñecémonos hai anos nun momento dunha efervescencia importante no eido da filosofía aquí en Galicia, e el, dende entón, leva traballando e pensando o presente e os dispositivos de poder que o presente nos propón e contra os que temos que, bueno, que posicionarnos, resistir ou pensalos, non? Entón, hoxe, coa disculpa de presentar o seu libro Transhumanismo, Tecnociencias e Antropociencias, e Antropotecnias, perdón, pois montamos este pequeno ritual, non? Brais vai a presentar o seu libro e despois vamos a procurar que teña lugar unha conversa, un diálogo, que deso vai pensar, arredor das cuestións que aquí xurdan, tanto coas compañeiras Alicia, Lucía, Almudena, Elea, Irene, Silvia, gracias por estar aí. E, bueno, agora deixo-vos con Elea, que vai a conducir un pouco o acto. Gracias. Hola, hola. Hola, hola. Óiseme? Sí. Bueno, pois nada, como dixo Turnes, o outro día foi o Día Mundial da Filosofía e pois eso sirveu como para ter unha disculpa para poder invitar o autor Brais Arribas a presentar o seu libro e ademais, como xa sabedes, este ano o tema da Olimpada Filosófica é precisamente o transhumanismo. Entón, non é só interesante polo mero feito de pensar, senón tamén pois por unha cuestión máis técnica. No modo no que vai proceder esta charla, este coloquio, en primeiro lugar, pois, Brais presentará o seu libro, falarános un pouco do que é o transhumanismo, pois, das posicións e do que ele considera. Logo darase paso a un coloquio pechado, nos que participarán, como presentou xa Turnes, cinco alumnas deste centro, dúas de segundo bacharelato, unha de cuarto da ESO, dúas de primeiro de bacharelato tamén. Unha vez que elas conclúan o seu debate, procederase a un coloquio esta vez aberto, no que vos, o público, se tedes algún tipo de cuestión, tamén podedes intervir, e elas tamén pois, poderán facer as súas preguntas. Entón, eu creo que co que dixo Turnes e co que dixen eu, que bueno, xa me presentou, pero eu son Elea, eu non vou intervir no debate, vou non moderar soamente, creo que é momento de dar paso a Brais, para non perder máis tempo e que se poida disfrutar de todo este tempo da charla o máximo posible. Moitas gracias. Pois nada. Hola, hola. Bo día a todos e a todas. Obviamente teño que empezar agradecendo a invitación e agradecendo ao centro, a Rosalía de Castro, terme convidado para estar hoxe aquí con vos, especialmente a Javier Turnes, que, como acaba de comentar, ademais, bueno, de ter a delicadeza de invitarme a estar con vos hoxe a falar do libro que publiquei fai apenas uns meses, pois efectivamente nos une unha serie de lazos afectivos, nos coñecemos dende fai tempo, e ademais, bueno, pois, supoño que xa o sabedes, é unha persoa dunha altura filosófica
moi elevada e un pensador recoñecido en Galicia. E ademais quero facer extensiva o agradecemento ao meu alumnado, porque grazas a esta invitación, pois agora non me ter que soportar a min dando clase, e en cambio, bueno, pois aquí me tendes pois realizando esta charla con vos. Igualmente quero agradecer ás compañeiras que están aquí acompañándome polo seu atrevemento, pola súa iniciativa bueno, pues, por ter lido o libro con anterioridade e polas preguntas, xa dou as grazas por anticipado que me vayan formular. Eu agora o que vou facer é unha, bueno, pues, unha breve introdución a aquelas cuestións principais que se tocan no libro, comezando por un intento de xustificar as razóns polas cales eu decidín investigar dunha maneira un poquinho máis pormenorizada esta noción, este movimento, esta corrente filosófica que xa ten un certo percorrido ao longo dos últimos decenios, pero que é certo que nos últimos anos colle unha especial relevancia a medida que certos avances tecnolóxicos e certos avances en distintas ciencias foron facendo que o que en primeiro lugar parecía unha especie de utopía ou bueno, pois, unha visión de certas persoas cun componente utópico en relación á modificación humana, pois se vayan facendo cada vez máis factibles, cada vez máis posibles. E ademais, porque é certo que late no contexto da investigación filosófica, pero tamén humanística, unha preocupación bueno, pues, los certos efectos ou certas consecuencias que a aplicación do transhumanismo poida traer consigo e que, ademais, as decisións en relación á súa implementación ou non se tomen dende certas élites, dende certas plataformas, dende certas empresas, dende certos estados, sen que pase polo filtro democrático, sen que a cidadanía pois, se entere moi ben que o que está pasando, que tipo de prácticas se están desenvolvendo, eso como o pode afectar, como lle pode afectar a medio e longo prazo. Isto, ao meu parecer, é sempre unha equivocación. Bueno, pois, se trata que a cidadanía, sobre todo cando estamos ante un proceso que pode afectar dunha maneira decisiva aos distintos ámbitos que compoñen a sociedade, no eido económico, político, da propia constitución da natureza humana, pois é unha equivocación que a cidadanía pase de lado, non se entere moi ben que o que se está formulando, e se lle ceda a capacidade de decisión a expertos, a técnicos, e que, bueno, pois, ao final, só sufra as consecuencias. Entón, eu tiña a intención de redactar un texto en galego, dende unha perspectiva galega, que se achegase aos principais referentes do transhumanismo filosófico, porque, en realidad, o transhumanismo é unha corrente moi complexa, moi heteroxénea, que abrangue a distintos especialistas, deseñadores, investigadores de inteligencia artificial, biólogos, xenetistas, en fin, pues, unha gama moi ampla de investigadores, pero a mí, fundamentalmente, o que me interesaba era o conxunto de ideas de carácter filosófico que subxacían debaixo deste movimento, porque, no fondo, ese conxunto de ideas son as que lle dan lexitimidade ou non. Logo, parecíame moi interesante amosar que, incluso en referencia a cuestións que, en principio, nos poden parecer que teñen unha forte vinculación científica, hai certas cuestións coas que a ciencia choca. É dicir, a ciencia ten unha serie de límites. E son precisamente eses límites e as cuestións que non pode resolver a ciencia facendo uso da súa metodoloxía, como sabedes, pois, a metodoloxía formal ou axiomática, a metodoloxía empírica ou a metodoloxía experimental,
Pois neste caso, os dilemas, os principais dilemas que se abren co transhumanismo non poden ser resoltos aplicando este tipo de métodos. Entón, me parecía que era relevante amosar sempre, os textos de filosofía sempre teñen un certo carácter reivindicativo, autorreivindicativo, parece que en filosofía sempre temos un pouco que justificar a relevancia das nosas aportacións. Pois ves, neste caso, para min era moi palpable, era moi evidente, porque, como digo, os principais dilemas que abre o transhumanismo non se resolven coa metodoloxía científica, senón que requiren desa bella e moitas veces considerada obsoleta maneira de proceder do pensamento filosófico como é a reflexión racional. O diálogo argumentado, rigoroso, baseado nas boas razóns, contrastado, e do que finalmente pois se desprenda unha idea, unha posición que nunca é verdadeira, no sentido forte da palabra, de verdade con mayúsculas, nunca é objetiva, nunca é universal, e que sempre é susceptible de reelaboración. Entón, de alguna maneira, neste ensayo se retoma bueno, pues, a defensa de unha metodoloxía que é Lyotard, que é un autor, bueno, pues, bastante relevante no contexto contemporáneo, nomea como o xuízo reflexivo, ese xuízo compartido, dialogado e sempre tensional, sempre conflictivo. E logo, en relación á estrutura e aos contidos do libro, bueno, este divídese en tres grandes bloques. Nun primeiro, pues, efectivamente, hai unha aproximación de carácter filosófico á comprensión do que é o transhumanismo. Moi resumidamente, se pode definir como aquela corrente ou movimento que considera que o ser humano, no seu estadio actual, é deficitario, ten unha serie de erros que, tendo en conta o nivel de desenvolvemento de certas ciencias e de certas tecnoloxías, se pode corrixir. Polo tanto, é necesario lexitimar a idea da optimización da natureza humana, facendo uso de novas disciplinas e novas tecnoloxías, ata, eventualmente, poder chegar á constitución dunha nova especie post-sapiens. Entón, aí estaríamos falando de poshumanismo. Bueno, pois, evidentemente, dito así, a bote pronto, no contexto das sociedades contemporáneas, pois non sempre temos unha certa tendencia a posicionarnos a favor das novas aplicacións, dos novos resultados das ciencias. É moi fácil que caigamos na defensa un pouco simplista da noción de mellora, de progreso, pero a pouco que se rasque un pouquinho, a pouco que se rasque un pouquinho nesta noción, pois se observa con claridade que, bueno, ten máis dificultades do que nun primeiro intre un podía considerar. Neste primeiro bloque, como dicía, pois me achego ao transhumanismo dende esas pequenas áreas ou sus disciplinas que compoñen a filosofía, que a vos xa imagino que vos teñen que ir soando, como son a metafísica ou a ontoloxía, é dicir, a concepción da realidade que estes autores manteñen, a epistemoloxía que defenden, isto é, a noción do coñecemento e das súas posibilidades que se agochan tras este movimento, a propia noción de ser humano que defenden, que, bueno, pues é un dos aspectos máis polémicos e a partir do cal xurden maiores debates, e probablemente sexa a razón que mellor justifica a oposición entre transhumanistas, defensores da optimización humana, e bioconservadores, aqueles que consideran que hai que ter moito cuidado á hora de trastocar aquilo que somos. E logo aqueles aspectos que son un poquillo máis problemáticos, que son as bases éticas coas que os transhumanistas intentan lexitimar as súas ideas, e finalmente a orientación política que subxace neles. Cuestións, sobre todo esta última, que quizáis podería ser en principio menos interesante ou menos acaída para estudar o asunto, pero que,
bueno, pues efectivamente ten moita relevancia na medida en que o transhumanismo non é casual que se desenvolva no contexto dunha sociedade de mercado hipercompetitiva onde hai unha certa idea de que aqueles que teñen éxito, é dicir, aqueles que son mellores son os que triunfan, mentres que aqueles que fracasan é porque, bueno, son peores e, polo tanto, non posúen as características necesarias para poder triunfar no contexto vixente. Así que, en realidade, as cuestións de carácter político tamén tiñan, tamén se me amosaron que tiñan unha relevancia esencial para entender o que é o transhumanismo. Logo, nunha segunda parte, intento estudar dunha maneira, ao final, moi breve, incluso ao meu xeito de ver, demasiado breve, esas tecnociencias ou esas antropotecnias ou antropotécnicas, depende de como digamos, que poden permitir eventualmente a mellora humana. E se fala fundamentalmente das XNR ou das ENVIC, como se soe dicir noutros contextos. XNR é o acrónimo de Xenética, Nanotecnoloxía e Robótica, Robótica ou Inteligencia Artificial, que serían aquelas áreas de coñecemento, áreas de investigación que máis están impulsando ou que máis amosan a posibilidade de que efectivamente o ser humano poida mellorarse a sí mesmo. Digo que ao final quedou un pouco breve por unha cuestión editorial. Sei se sabedes un pouco como van a edición dos libros, pero bueno, o autor sempre ten unha serie de debates co editor en relación a que contidos aparecen ou que outros deixan de aparecer. En este caso, bueno, pues, para favorecer a brevidade e a accesibilidade do libro, neste caso se decidiu ceder un pouquiño a investigación un pouco máis pormenorizada de estas cuestións. E un terceiro bloque, que imagino que probablemente sexa onde bueno, pois, máis debate se xenere, onde seguramente moitas das preguntas que aparezan formen parte bueno, pois, deste bloque do libro, que é onde se intenta estudar os principais dilemas éticos que se abren coa posible eventual aplicación das ideas transhumanistas. E aquí, efectivamente, onde máis se amosa ese contraste entre posicións transhumanistas e bioconservadoras, van aparecendo, ao longo dos últimos anos, pois foron aparecendo distintos libros, algúns de pensadores de unha talla internacional moi relevante, que apuntaban a certos aspectos problemáticos e que argumentaban certas críticas específicas que se podían formular ao transhumanismo, o cal fixo a súa vez reaccionar a estes e que se fose conformando dende un punto de vista moito máis matizado. De feito, pues, a partir da aparición destas críticas, no marco do transhumanismo se foron conformando certas fendas, formando certos grupos que ben recoñecían a validez das críticas realizadas e intentaban solventalas ou ben pois foron radicalizando aínda máis a postura de certos grupos ou de certos pensadores específicos. E aquí, pois, neste último apartado, pois, se discute eso, a legitimidade que ten o propio ser humano para automodificarse, esa idea do discutible endeusamento do ser humano que no contexto onde se está discutindo o antropocentrismo, pois aínda quere tomar máis rendas sobre, non xa só sobre a práctica totalidade dos ecosistemas, senón sobre o devir da especie propia, se discute a lexitimidade un pouco de esa sustitución da idea da selección natural pola selección artificial. Se fala tamén do uso bastante controvertido da técnica no contexto actual e de como pasou a convertirse unha ferramenta para coñecer a realidade a un mero instrumento para manipulala conforme aos intereses humanos. Esta cuestión é moi interesante desde un punto de vista ecolóxico para soster ou botar abaixo certas ideas que hoxe, pois, bueno, sabedes que teñen moita urxencia tendo en conta a situación medioambiental na que nos atopamos. Se discute unha noción tremendamente controvertida, que é a noción de eusenesia, que eu non sei se coñecedes, pero bueno, por dicilo dunha maneira moi comprensible, a eusenesia é o programa que subxacía nas actividades
de eliminación de seres humanos por parte dos nazis, non? A pretensión de purificar a raza, de volvela mellor en certo sentido, e hai algúns autores que consideran que o transhumanismo está recaendo neste carácter eugenésico. E, bueno, pois logo se van tocando algún outro dilema ético que é importante ter en conta e que, bueno, pois imagino que irá aparecendo. Tampouco quero agora nesta miña primeira intervención pois, ser demasiado extenso, ser demasiado cargante. Entón, nada, se vos parece, vou dar a palabra ás vosas compañeiras e que así podamos iniciar pois, unha sorte de debate. Ben, pois xa damos por concluído a intervención do autor, de Brais, e agora pois procederase, como dixen antes, ao coloquio pechado, co cal comenzaremos con Silvia, por favor. Sí, a ver, no libro comentase que unha das características principais do transhumanismo é o reduccionismo materialista, non? Que concibe o ser humano únicamente formado por materia e por conexións neuronais. Ademais, apostase polo feito de que cando sexamos pois capaces de descifrar ao completo como funciona a mente humana e, bueno, a natureza humana xeral, pois que seremos capaces de iso, de mellorala, como xa comentaxes agora mesmo. Entón, en base a que afirma o transhumanismo? Que un humano mellorado é un máis artificial, máis longevo e máis, bueno, é máis eficiente, ao igual que son as máquinas. Os transhumanistas, en xeral, teñen o bastante claro. Se ben é certo que unha das cousas que a min máis me interesa, que quizáis non aparece dunha maneira explícita no libro, pero agora que teño a oportunidade de comentalo, aproveito para dicilo, que o transhumanismo non podemos pensar que é un movemento homoxéneo, nin que hai unha unidade manifesta nos seus representantes a hora de encarar a modificación humana, pero nin tan sequera a hora de identificar aqueles trazos que definen dunha maneira específica a condición humana. É certo que hai os máis coñecidos, porque xa sabedes que sempre a xente máis coñecida é a máis radical, a máis polémica, que, bueno, pues, dá un pouco máis de titulares. É certo que os máis radicais e, polo tanto, os máis coñecidos teñen unha visión, a veces, certamente fantástica e visionaria do devir da especie humana. Manteñen unha especie de optimismo tecnofílico que raya, ás veces, coas crenzas de carácter relixioso. Para eles é incontrovertible que estamos ás portas de mellorar a natureza humana, pero incluso que é bo, dende un punto de vista moral, que a raza humana desapareza para dar lugar a formas poshumanas de existencia ou que incluso neguen a propia humanidade. Neste sentido, hai algúns que defenden que chegado certo momento, e xa aparecen algunhas series de ciencia ficción, hai algunha que se pode ver nalgúna destas plataformas digitais, unha que se chama Alter Carbon, creo que se chama Carbono Alterado, onde se fala da posibilidade de literalmente copiar o funcionamento das redes neuronais e transformalas nun software que posteriormente poida permitir ser descargado noutro tipo de dispositivo. É dicir, hai algúns transhumanistas que incluso defenden como positivo que o ser humano deixe atrás a súa corporalidade. Ben, que quero dicir con isto? Ti comezabas a pregunta facendo referencia a unha cuestión de carácter ontolóxico. Cal é a noción de realidade que estes autores defenden? É certo que a gran maioría son materialistas. Se por isto entendemos a negación do dualismo, da diferenza mente-corpo, entón creen que, en último termo, como o ser humano é puramente biolóxico, a mellora da natureza humana debe dirixirse a inserirse na natureza humana e optimizala. Pero hai algúns
como estes últimos que xa acabo de comentar, que efectivamente son dualistas e consideran que a mente humana pode escapar do corpo, mantería unha sorte de funcionalismo, polo tanto, entón non importa tanto o soporte físico onde este a mente, senón que poida satisfacer as funcións que bueno, pues, realiza habitualmente en cada un de nós. Entón, hai aí unha controversia entre cal é a posición ontolóxica, cal é a posición sobre o que existe no meollo dos transhumanistas. Como digo, os máis aventurados pois falarían da singularidade, que é unha noción moi interesante e da que quizáis logo, se queredes, podemos falar. Gracias, Silvia, pola túa intervención. Agora vai proceder Irene a cuestionar ao autor. Pois a miña pregunta ten que ver ca idea de que no teu libro mencionas que a idea da híbris humana é un argumento que se utiliza a miúdo para rebatir o transhumanismo, xa que cabe a posibilidade de que teñamos demasiada confianza en que imos ser capaces en relativamente pouco tempo de lograr o alto nivel tecnolóxico que requeriría o transhumanismo. Pensas que, ademais, esta confianza que temos na especie humana pode facer que pasemos por alto ou non concedamos a importancia suficiente a certos problemas ou consecuencias que podería ter un mundo transhumano? Moitas gracias pola pregunta. Bueno, a noción de híbris quizáis sexa o eixe polo cal circulan a gran maioría das críticas que se lle formulan ao transhumanismo. Non hai prácticamente ningún autor que discute ou se opón ás súas formulacións que non utilice este argumento. Porque efectivamente é un argumento tremendamente forte. E se nos fixamos, tremendamente antigo, porque a palabra ten unha orixe grega, é dicir, xa os gregos, fai centos de anos, advertían dun certo uso espúreo das investigacións humanas e dunha certa concepción de que, por medio do desenvolvemento das súas capacidades, podíamos acadar unha condición que nos achegase aos deuses. De maneira tal que ese poder se descontrolase. Se tivésemos que traducir híbris, pois probablemente unha dos significados máis válidos sería o de desmesura. Efectivamente, o transhumanismo nos pon diante dunha desmesura. Desmesura quere dicir ilimitación, falta de límites, falta de restriccións. A crenza en que o ser humano pode facer todo aquilo que se propoña, todo aquilo que queira. Esta idea non só está en Grecia, senón que logo se traslada ao Renacemento e á modernidade. E, de feito, é unha das bases ideolóxicas que definen a este movemento, a recuperación da confianza nas capacidades humanas, a estimación, desgraciadamente, sobreestimación tamén das nosas habilidades, que ten un punto positivo, porque, dende o meu punto de vista, iso axuda a que o ser humano se desprenda de certas coercións, de certas coaccións do pasado que o limitaban, como podían ser as supersticións, as crenzas injustificadas, a irracionalidade, pero, por outro, ten, como case todo, unha parte escura. É a crenza de que o ser humano ocupa un lugar central na natureza. Non só central, senón o máis elevado, o preeminente. E que, polo tanto, toda aquela entidade, todo ser vivo, todo ecosistema, está subordinado aos seus intereses e pode ser utilizado, como dicía Kant, como un medio para o seu fin. E cando o ser humano pensa que todo aquilo que existe é un simple medio para un fin, entón aí vai esquecendo paulatinamente unha serie de riscos, unha serie de ameazas, e vai esquecendo o que, ao meu modo de ver, debe de ser unha idea
que estivese instalado, e de feito así o está, de feito así o está, porque os transhumanistas non representan a comunidade científica. Digo que este instalado na comunidade científica, que é o principio da cautela. O feito de, o principio de ser capaces de anticipar e de incluso chegar a poñerse no peor se aplican efectivamente unha serie de actividades, ou neste caso, unha serie de tecnoloxías. É certo que, no marco do transhumanismo, cada vez hai máis voces máis autorizadas que defenden este principio de cautela. Hai un autor moi coñecido, igual a algún de vos lle soa, que é Nick Bostrom, que é un profesor de Oxford, me parece que está, non estou seguro que sea de Oxford ou Cambridge, un investigador sueco que, a pesar de que comezou o seu traballo no eido do transhumanismo moi optimista, moi activo, defendendo moi proactivamente as súas posibilidades, cada vez, e sobre todo, tendo en conta a deriva un pouco excesiva dos seus correligionarios, pois foi atopando máis motivos para deterse, reflexionar, analizar pormenorizadamente as vantaxes que poden estar detrás do movimento transhumanista, pero considerar moi detidamente os seus principais perigos. Así, creo que o transhumanismo se volve un movimento pois, moi interesante. Case sempre, coas persoas un pouco máis moderadas ou por lo menos con aquelas que están dispostas a contrastar as súas posicións, pois son aquelas que teñen un maior atractivo dende o punto de vista ideolóxico. Un dos obxectivos do movimento transhumanista é prolongar a esperanza de vida e, según os pensadores máis optimistas, de alcanzar a inmortalidade. Que consecuencias crees que podería traer de conseguilo? Está moi ben que fagas esta pregunta. Porque é certo que os transhumanistas, sobre todo os máis visionarios, sobre todo os máis radicais, sobre todo os máis fanáticos, os máis ideoloxizados, teñen claramente como un dos seus obxectivos acadar o alongamento da vida da especie humana ata, eventualmente, conseguir a inmortalidade. E, de feito, cada vez están saindo máis estudos, non só dende un punto de vista ideolóxico, senón dende un punto de vista científico, amosando, pois, investigacións que así o permitirían, que si os telómeros, que si as posibilidades da nanociencia, que si, evidentemente, este mundo, a un xeito de ver, completamente fantasioso, de a descarga da mente en distintos dispositivos dixitais, da paulatina sustitución dos órganos humanos por próteses biomecánicas facilmente reparables e sustituibles, en fin, toda unha serie de unha panoplia de métodos que teñen, en último termo, como obxectivo acadar a inmortalidade. Que podemos decir? A inmortalidade probablemente forma parte, a aspiración á inmortalidade probablemente forma parte da esencia da autoconciencia humana. Eu creo que, desde un punto de vista antropolóxico, podemos considerar que un dos aspectos fundamentais que definen a autoconciencia do ser humano, esa capacidade reflexiva de analizarnos a nos mesmos, é o feito de darnos conta de que nos morremos. Esa experiencia de morte, obviamente, causa sufrimento, causa dor, e como calquer animal, a tendencia é evitar a dor, evitar o sufrimento, e intentar buscar mecanismos, intentar buscar métodos que permitan reducilo ou eliminalo. Se somos conscientes, en gran medida, pois gran parte da mitoloxía tradicional ou das relixións xa moi antigas, entre un dos aspectos principais aos que se dedican é intentar comprender e dar resposta ao problema da morte coas súas estrategias, algo que permanece coa emerxencia da
da, bueno, pues, da pseudociencia moderna. Como sabéis, esos alquimistas, dos objetivos que tiñan era topar a pedra filosofal, entre outras cousas, e soía permitir acadar a inmortalidade a quen a posuíra. E, bueno, pues, nas sociedades contemporáneas, na sociedade actual, esa idea, esa especie de aspiración eterna, reverbera, continúa na nosa época, neste caso, por medio dos transhumanistas. É certo que os mecanismos que eles defenden para poder acadar a inmortalidade sonos, como dicía antes, moi atractivos, porque, ao fin e ao cabo, estánse apoiando en gran parte das disciplinas científicas máis sofisticadas, e moitas delas nos chaman poderosamente a atención. Bueno, pues, é moi raro que alguén non se sinta atraído polas achegas no eido da xenética ou non se sinta atraído por todos os avances no eido da robótica, da inteligencia artificial. Bueno, pues, estamos educados neste contexto ideolóxico. Entón, as ideas transhumanistas calan bastante ben no ideario da época. Pero, bueno, seguen defendendo esta especie de gran utopía da humanidade como é o feito de regatear a morte. En relación a que me parece? En primeiro lugar, bueno, pues, a inmortalidade probablemente atentaría directamente contra unha parte esencial que define a natureza humana, que é a súa condición mortal. De feito, moitísimos pensadores, moitísimos filósofos, algún deles da maior relevancia, se dedicaron a analizar esta condición mortal e incluso a aseverar que a aprendizaxe da morte ou a conciencia da morte era aquilo que podía dar pleno sentido a nosa vida. Non sei se coñecedes a un pensador moi importante que se chama Martin Heidegger, igual a algún lle soa, e, bueno, pues, el construiu gran parte da súa filosofía a partir deste enunciado existencialista. Pero logo, bueno, pues, fai uns anos escribín un librito tamén, neste caso en relación á eutanasia. E nel, ademais de intentar comprender a lexitimación ou non da morte asistida, me preguntaba sobre a aprendizaxe que nos imos desenvolvendo ao longo das nosas existencias de algo que é universal e que, como dicía antes, forma parte innegociable da nosa condición, que é que nos vamos a morrer. E, de feito, o debate en torno á eutanasia se enfocaba mal porque non se partía da cuestión esencial que había que analizar, que é a morte. Que nos morremos, pero tamén como nos morremos, como nos gustaría morrer, de alguna maneira, porque a eutanasia trata de eso, da boa morte. E o transhumanismo me parece que novamente está obviando esta cuestión esencial da nosa condición. En ese sentido, me parece que se engana. E logo, unha cuestión que a mí me parece moi importante, máis alá de aspectos de carácter político ou económico. Por exemplo, hai moitos críticos do transhumanismo que din, bueno, habería que reformular completamente o sistema laboral ou o sistema de pensións, porque, claro, unha humanidade que vivise durante non sei canto, pois, evidentemente, tería que traballar moitísimo máis e a ver como se adecuaría a esta situación, ou habería que mudar todo o sistema de seguros, en fin, cuestións quizáis atractivas, porque son eminentemente prácticas, pero que a mí, nun principio, pareceme un poquinho menos interesantes. A mí me parece moito máis interesante esa idea que forma parte, creo, do devir da natureza que garda relación co vínculo estreito que existe entre vida e morte. Isto é, non se pode vivir sen que haxa morte. Non poderían vivir outros seres vivos, outras entidades vivas, se outras non morresen. E isto mesmo que sucede para todas as especies biolóxicas, igualmente sucede para o ser humano. Que pasaría nunha sociedade onde houvese algúns quasi inmortais? Ou para os transhumanistas máis solidarios, máis de corte socialdemócrata, onde a práctica totalidade da humanidade permanecese indefinidamente? Non habería cambio, non habería sustitución.
non aparecerían novos seres humanos, porque sería inviable. Entón, hai algo así como unha especie de, creo eu, dun principio de solidaridade ontolóxica que afirmaría que para que vayan aparecendo novas xeracións de seres humanos, e polo tanto apareza novidade, acontecemento, ideas novas, frescas, pois é necesario que outros paulatinamente vayan desaparecendo. Entón, non sei, hai unha película tamén que fai moitísimos anos, igual, no, cando eu era novo, pois era moi, moi coñecida, que se chama Os Inmortales, que só podía quedar un, entón era moi épica, entón había, pois, batallas a morte entre eles por haber que quedaba, pero nesta película, ao final, que ten de contido filosófico, que ten tampouco demasiado, pero ao final o que se nos amosaba é que os inmortais, ao final o que querían era ser mortais. Isto é, paladear a experiencia da vida, ver como evoluciona o propio corpo, chegar a un estadio tan interesante do desenvolvemento humano como é a vellez, en fin, todos estes aspectos consideranse negativos para o transhumanismo, cando eu creo que polo menos son discutibles. Son discutibles. Bueno, moitas gracias, Almudena. Agora falará Lucía. Bueno, nunha das últimas páxinas do libro, non sei se son nunha das últimas páxinas do libro afirmas que non tería moito sentido posicionarse en contra do proceso tecnolóxico, pois é algo prácticamente irrefrenable. Tamén a vez sinalas unha das críticas maiores que se fan ao transhumanismo, que apunta máis ben ao plano ético, no sentido de que a modificación da natureza humana tamén suporía, en certo sentido, a modificación de certos valores que se asocian a ela, como sería o de dignidade, que fundamenta os dereitos humanos. Entón, nese sentido, crees que sería posible aproveitar os valores que hoxendía se consideran como universais en os que se fundamenta a estrutura política e social con estes avances ou que estes conceptos se deberían adaptar nun suposto proxecto transhumanista? Se eu tivera que inclinar... Eu, en xeral, non teño nada claro moitas cousas das que digo. Case todo me parece que é necesario matizalo, é necesario reflexionalo, é necesario darlle unha volta, e sempre estou aberto ao que me contesten os demais para ver se eu tamén debo de modificar o que en principio pois me parecía evidente. En relación a isto que comentas, sí, creo que obligatoriamente, por todas as implicacións en distintos aspectos que traería consigo a implementación das tecnoloxías transhumanistas, toda a nosa maneira de concebirnos a dos mesmos, de entaboar as relacións sociais, de avaliar dende un punto de vista moral o comportamento recomendable ou desexable entre seres humanos, a base que sobre a que se sostén a organización social, todo isto debería ser reformulado. Non obstante, o que me comentas dá pé para que introduza un dos debates aos que igual ti tamén estabas aludindo dende un punto de vista lateral, que introduciron algúns dos críticos do transhumanismo, neste caso a través da figura dun pensador alemán contemporáneo aínda vivo, que se chama Jürgen Habermas. E Habermas desenvolve unha crítica ao transhumanismo facendo referencia a que aquelo que xustifica a lexitimación e defensa dos dereitos humanos é que haxe efectivamente un ser humano, que se poida definir, que se poida recoñecer, que teña unha serie de características estables e que se lle poida atribuir especificamente a un grupo de individuos. E que no momento en que algúns deles adquiren novas propiedades ou algúns deles se sitúan nunha condición diferencial, vou utilizar diferencial para non falar de superior, entón a noción de dereitos humanos pois perde o seu sentido. E algo de razón creo que hai que atribuirlle a Habermas. Non obstante, é moi interesante tamén a resposta que lle deron varios transhumanistas que queren sustituir ou pretenden sustituir a noción de ser humano depositario de dereitos
pola noción de persoa. E cando se fala de persoa, xa non se está falando exclusivamente de ser humano, senón que se está falando de outro tipo de entidades intelixentes e sentintes e que teñen eventualmente conciencia. Co cal poderían ter dereitos, non só os primates superiores, e isto ponlle moi contento aos animalistas e aos ecoloxistas, e a min particularmente me poría tamén bastante contento o feito de dotar dunha cobertura e garantía aos primates superiores, pero tamén abre a porta a estender os dereitos humanos a autómatas con conciencia, cíborgs, quimeras, mutantes e incluso ordenadores que, bueno, pois, de alguna maneira, se lles puidesen atribuir cualidades humanas. O cal, bueno, dá polo menos que reflexionar, porque, efectivamente, a transformación do ser humano abre a porta á aparición de multitude de entidades que nos coñecemos de momento só a través da ciencia ficción, pero que, como sabemos, están acadando un nivel de evolución cada vez maior e está sucedendo agora mesmo. Hai moitísimos departamentos, moitísimos laboratorios traballando con robots, autómatas, multifuncionais. E, bueno, pues, tampouco creo que sexa demasiado difícil imaginarnos unha sorte de replicante ou unha sorte de individuo como ese que aparece na película de Steven Spielberg, Inteligencia Artificial, ese neno que en realidad é un robot que é inconfundible dos demais nenos e que co que é moi difícil non empatizar. Entón, esta cuestión de a quen se lle atribúe dereitos e por que motivos, bueno, pues, dende logo é un debate tremendamente interesante. E logo, efectivamente, creo que os críticos ao transhumanismo, eu me considero parcialmente crítico con transhumanismo, non se poden opor ao inevitable. E o que é certo é que o ser humano como especie, o ser humano en tanto que entidade cultural, transforma a realidade, a modifica, elabora novas tecnoloxías, algunhas moi intrusivas, e que isto forma parte da dinámica evolutiva do ser humano. E que gran parte das aplicacións, tecnoloxías, ferramentas que os transhumanistas están imaginando poranse en práctica e a cuestión será resolver de unha maneira razoable os dilemas que se presenten con estas tecnoloxías. Moitas gracias, Lucía. Entón, por último, intervirá Alicia. Eu quería preguntar, sobre todo, polo concepto de eugenesia liberal, porque se presenta como unha especie de alternativa á eugenesia coercitiva dos séculos XIX e XX, e, de feito, moitos filósofos transhumanistas defenden a liberdade de elección das persoas, dos individuos, para elixirse, efectivamente, acuden ás tecnoloxías de melloramento ou non. Pero eu quería saber a túa opinión sobre se realmente pode existir a liberdade de elección nunha sociedade na que a maioría, ou nin sequera a maioría, unha parte dos habitantes dunha poboación teñen unha serie de vantaxes por haber empregado estas novas tecnoloxías. Outra pregunta tremendamente interesante. A idea de como certas ideas que están instaladas moitas veces dunha maneira bastante acrítica na mentalidade contemporánea poden traer consigo consecuencias bastante discutibles. É obvio que as sociedades contemporáneas hexemónicamente defenden unha concepción liberal da sociedade. Isto quere dicir que os seres humanos somos depositarios dunha serie de dereitos inalienables que nos permiten facer o que sexa e nos protexen da inxerencia de poderes superiores, fundamentalmente estatais. E apelando a esta idea, gran parte dos transhumanistas defenden que, efectivamente, o ser humano, en tanto que é propietario de sí mesmo,
debe ter a lexitimidade para poder mudarse, para poder cambiar a sí mesmo e poder conseguir aquelas características coas que eles se sintan máis identificados. Neste sentido, por exemplo, moitas persoas transxénero se sinten moi recoñecidas nesta defensa da posibilidade de modificarse, autoconstituirse, construirse. E é certo que teñen unha parte de razón, é moi interesante o conxunto de argumentos que dende estes movimentos se aportan. E tamén hai a idea, e aquí creo que dará para reflexionar, a idea de que os proxenitores, os pais e nais, non só teñen a tendencia de intentar procurar o mellor para a súa descendencia, senón que para algúns transhumanistas teñen o deber de facelo. Quen non quere para os seus fillos o mellor? Acaso non... Eu que son pai, acaso eu non pretendo que a miña filla reciba a mellor educación posible? Acaso eu non quero que ao colexo no que vai a eduquen en distintas competencias, en distintas habilidades, en distintos contidos, para que logo este o mellor preparado posible para o mundo que está por vir? Non anoto acaso a inglés e a robótica e a non sei que, buscando que eso poida ofrecer a súa mellor versión? Bueno, pois, os transhumanistas se preguntan por que non utilizar as novas ciencias e as novas tecnoloxías para poder conseguir por outros medios estes mesmos fins. Por que non podo modificar xenéticamente a miña descendencia para, bueno, adaptala ao que a mí me parece que debe de ser o ser humano do futuro? Ou por que non podo, agora que... Isto é moito máis factible, de feito, faise. En vez de modificar xenéticamente, por que a través das técnicas de fecundación in vitro non se pode seleccionar as mellores características xenéticas dos proxenitores para evitar que eu teña, que o meu fillo teña, certas enfermidades que se transmiten hereditariamente? En fin, isto o sinalaba outro pensador moi importante da época contemporánea que se chama Peter Sloterdijk, que decía que no proceso de autodomesticación que caracteriza a evolución da especie humana, quizáis temos que deixar de lado ou complementar a educación cultural e simbólica e utilizar outro tipo de estrategias técnicas. Pero, bueno, evidentemente, hai unha gran controversia, porque en defensa da liberdade, en defensa da miña liberdade, eu podo sobredeterminar a vida dos meus fillos? En defensa da miña liberdade, da miña capacidade de elexir, eu podo marcar decisivamente a toda a miña futura eventual descendencia? En defensa da miña liberdade, eu podo crear unha raza de superhumanos mentres que outros se queden atrás porque non son capaces de costearse estas novas tecnoloxías? Como dicía antes, no transhumanismo, como o comentábamos na primeira pregunta, o transhumanismo incorpora unha certa desmesura, desmesura é falta de limitación, e a liberdade, cando se converte en algo ilimitado, sen límites, pois acaba, dende a miña perspectiva, en efectos ou consecuencias indesexables. E eu debo de recoñecer que non teño nada claro a miña posición ao respecto, porque me parecen, a verdade, me parecen razoables e sensatas os argumentos, sexa dos bioconservadores, sexa dos transhumanistas. Pois entón... Ben, pois, unha vez rematado o coloquio pechado, Cris, encéndeme o micro. Unha vez dado por rematado o coloquio pechado, agora procedes ao coloquio aberto, entón, se algún dos
membros do público ten algunha pregunta, simplemente que erga a man e será respondida. Yo me llamo Jan y, como se ha dicho en esta charla, parece que a los seres humanos nos gusta mucho tanto la dualidad como los conceptos contradictorios, por ejemplo, la vida y la muerte. Y, como bien dijiste, los seres humanos tenemos bastante miedo a lo desconocido y bastante más miedo aún a las cosas que no tienen límites. Y también, como bien dijiste, la libertad sin límites conlleva a cosas indeseadas, puesto que nuestro concepto de libertad no es una libertad absoluta, sino más bien una libertad que está limitada en donde empieza la libertad de nuestro compañero. Básicamente, no podemos ejercer todos nuestros deseos sobre los intereses de otras personas, sino que estamos limitados a lo que ellos también quieran, por lo que normalmente nuestras perspectivas tienden a enfrentarse. Tanto el transhumanismo como la perspectiva de los que defienden lo natural tienen sus pros y sus contras. Y aunque estamos intentando meter mucha prisa en los avances tecnológicos y siendo muy fantasiosos, es bastante realista pensar que va a llegar en algún punto. Nuestra sociedad actual no está preparada para tantos avances que estamos haciendo. Nuestra tecnología avanza a pasos agigantados. Ni siquiera podemos ver un límite a lo que podamos alcanzar. Sin embargo, nuestra sociedad todavía se parece bastante, en ciertos puntos, a las sociedades pasadas que teníamos. Por lo que socialmente, aunque hemos avanzado bastante, no estamos avanzando al mismo ritmo. Nuestra generación ni está preparada para nuestra tecnología, ni está preparada para lo que pueda venir. El ejemplo que puso usted de la inmortalidad, las personas no estamos preparadas para la inmortalidad. No concebimos algo ilimitado. Por el simple hecho de no tener un límite, una cuenta atrás a nuestro tiempo, perfectamente podríamos caer en el hecho de no vamos a hacer esto porque todavía nos queda tiempo. Nos estancaríamos como sociedad. Y precisamente por el no estar renovando las generaciones, las formas de pensar, nos estancaríamos en una perspectiva muy cerrada y cortaríamos un posible futuro que pudiésemos tener. Me gustaría saber su opinión sobre esto. Bueno, muchas gracias por tu intervención. ¿Qué inteligencia? A verdade que estou bastante de acordo na reflexión que acabas de realizar. Nesa idea que ti defendes de que temos medo ao desconocido, e iso pode facer que nos autolimitemos nas posibilidades de avanzar cara a un futuro que, por que non, podería ser positivo. Ese é un argumento que se soe utilizar no contexto transhumanista. Veñen a decir que os grandes avances na historia da humanidade sempre foron acompañados de xenios, non só intelectuais, senón que tamén tiveron o valor suficiente como para enfrontarse ás ideas hexemónicas, con risco moitas veces da súa propia vida. Esa capacidade visionaria finalmente foi a que permitiu saltar dunha cosmovisión ou saltar dun paradigma a outro ou comenzar a desenvolver certas tecnoloxías que nun principio, pois efectivamente, podían parecer só propias do xénero da ciencia ficción, da fantasía humana, e que só necesitaban pois un impulso máis, unha confianza maior, finalmente, e de novo no xénero humano, porque xunto coas avances tecnolóxicos se debera de producir a sí mesmo un avance moral. Agora ben, por outra banda tamén sinalaches a posición oposta, que é que é discutible esta segunda idea. Verdadeiramente os seres humanos avanzan a nivel moral a vez que o fai ou a nivel psicolóxico, ao mesmo ritmo en que o fan os avances tecnolóxicos, sobre todo no contexto actual, onde, como nos estamos dentro do
contexto histórico actual que estamos vivindo, moitas veces pues, creo que nos pasan desapercibidos o grau de influencia que teñen certas novas tecnoloxías que agora mesmo son extensivas a prácticamente a totalidade dos individuos, polo menos nas sociedades opulentas, nas sociedades occidentais, en relación a, bueno, pues, decenas, incluso centenas de anos anteriores. Por poñervos un exemplo, eu cando tiña vosa idade, pois non tiña teléfono móvil. E tampouco son tan maior. É evidente que poucos de vos, imagino, que sodes capaces de concebir a vosa vida, a vosa experiencia vital ou as relacións sociais sen esta prótese. Eu mesmo teño completamente interiorizado o valor e o uso que realizo do móvil. Con isto quero decir que estamos aos albores de moitísimas transformacións de carácter tecnolóxico. É complicado saber se estamos preparados ou non. O que sí temos que ter claro é que para estar preparados é necesario coñecer o que se está facendo e as consecuencias que se poden desprender desas accións. Porque é tremendamente importante que, como dicía ao comezo da miña intervención, este tipo de decisións, determinados experimentos, determinadas prácticas, determinados avances, se fagan ou non só baixo a decisión dun pequeno grupo de persoas de moita relevancia, dunha élite intelectual, que amparados na súa posición económica ou na súa situación en grandes empresas ou na súa situación en gobernos de estados tremendamente relevantes, pois nos arrebaten a maioría da cidadanía a posibilidade de formar parte deste conxunto de decisións. Por iso é tremendamente importante que nos deamos conta do contexto histórico que estamos vivindo. E, bueno, que de alguna maneira tamén nos preparemos nos para resolver esta serie de dilemas. Porque, como se desprende da túa intervención, pode ser que se sea necesario arriscarse, pode ser que se sea necesario arriscarse. E quen sabe, se igual miramos a sociedade dentro de 50 anos, e verdadeiramente houve ese risco, pois moitísimas enfermidades foron erradicadas. Axudouse a que moitísimas persoas puidesen mellorar dunha situación que podía ser agónica. O ser humano terá unhas experiencias aumentadas e disporá dunha información que parecerá que a nosa sensibilidade actual é mínima, que nos pasa desapercibido prácticamente todo. Pode ser. Pero tamén pode ser que que aumenten as desigualdades entre clases sociais, que haxa determinados estados que claramente teñan unha hexemonía sobre os outros, que se xenere unha nova raza humana que tome o poder sobre unha gran maioría social. Bueno, o futuro, por sorte ou por desgraza, é imprevisible, pero o que evidentemente é claro que nos, e un pouco responsabilidade do sistema educativo, por suposto, xa que estamos nun centro de ensino secundario, pois nos preparemos e nos eduquemos para afrontar estes desafíos. E o transhumanismo, sen dúbida, nos pon diante de moitísimos desafíos. Gracias. Vale, entón, a persoa que está sentada de lado de Iago, por favor. Iam. Iam, no Iago. Vale, perdón, ya. Hola, chamome Laura. Quería comentar que antes, falaches de que si se dera o caso de que avanzase tan rápido a tecnoloxía como para poder modificar a túa descendencia para ser millor, como tú dixeches, segundo as túas conviccións e segundo ti pensaches que era millor, sinceramente non estou de acordo en absoluto. Eso creo que debería ser máis un argumento en contra que un argumento a favor. Porque que sentido ten
impoñerlle directamente de unha forma tan extrema ao teu fillo ou filla que sexa as túas creencias, en plan, si xa polo xeral nos parece a moitos mal que os pais impoñan os seus ideais sobre os fillos de forma, eu que sei, con costumes ou non deixándolles facer cousas, pois aínda peor modificándolos incluso antes de nacer. Imagínate que nace non está en absoluto de acordo co que lle fixeches. Sería un problema bastante gordo. Creo que sería unha involución, de feito. Moitas gracias por a túa pregunta, por o teu comentario. Isto pasa moi habitualmente que un cree que se expresa ben cando en realidade o fai mal. Cando intenta explicar unha idea, ele, pues, non se realiza dunha maneira eficaz. Se eu, do que eu dixen, se entreveu que eu estou a favor da modificación das características xenéticas por parte dos proxenitores dos seus fillos, pois isto é erróneo. Non estou a favor, de feito, me parece moi intrusivo e me parece que xera grandes dificultades. E, de feito, pois, hai grandes obras, tanto literarias como cinematográficas, que nos advirten de eses riscos, desde Un mundo feliz, que probablemente todos coñecedes, ata unha película que é tremendamente interesante, que se chama Gattaca, onde se imaxina un contexto social completamente planificado, completamente organizado, completamente dirixido, conforme a unha orde superior que vai alén da liberdade do individuo. Entón, efectivamente, por mor, eu quería denunciar que por mor da defensa da liberdade dos proxenitores para elexir os trazos anatómicos, fisiolóxicos e xenéticos do seu fillo, finalmente se está agredindo a liberdade do fillo e da súa descendencia superior, porque as transformacións a nivel xenético, como sabedes, herdanse, aínda que logo pois, podría haber novas modificacións, pero bueno. Por mor desa defensa da liberdade, ao final se está limitando, cando non restringindo completamente a liberdade do fillo modificado, do fillo da filla modificada. Así que eu quería amosar un pouco a aporía do liberalismo. De feito, bueno, pues, eu atopo moitas dificultades no liberalismo, dende un punto de vista teórico. Como todos estudades filosofía, algúns xa tedes unha experiencia maior na materia, porque xa tivechedes en primeiro, de bacharelato, ou as que estades estudando agora mesmo, pois seguro que coñecedes a certas ideas de Aristóteles, que fixo unha crítica moi interesante ao liberalismo antes de que este mesmo se formara, que é a idea de que os seres humanos somos sociais por natureza. Isto quere decir que estamos necesitados dos outros, que non somos entidades illadas, que non nos podemos considerar entidades escindidas dos demais, que só se preocupan polos seus propios intereses e que o que lle pase aos demais é asunto seu, non? Os seres humanos conformamos redes, estruturas integradas con fortes vínculos afectivos e que as accións de uns repercuten ou teñen consecuencias nas dos outros. E cando un toma unha decisión, ten que ter en conta, entre outros aspectos, como afecta o seu entorno social. Entón, esta idea libertaria, vou dicir, moi neoliberal, un neoliberalismo libertario que, como sabedes, pois, ten un calado importante na época actual e hai un grupo de transhumanistas que tiveron moita relevancia, que se chaman os estropianos, que defendían estas ideas. Creo que o libertarismo, neste caso dos estropianos, está errado. Así que, non, eu creo que teño as mesmas preocupacións que a ti en relación a este feito. Gracias.
Vale, entón, vais a proceder á última intervención, pois non hai máis tempo. Por favor, a rapaza que ten a man levantada. Hola. O micro telo. Sí. Vale. Hola, chamome Lucía. A miña pregunta, máis ben, vai dirixida a unha opinión sobre o que pensas sobre como o transhumanismo pode afectar o aumento das diferencias sociais. Porque se contempla esa posibilidade de poder cambiar xenéticamente ou a inmortalidade mesmo, pode facer que só podan acceder a ela os que teñan cartos. Entón, como está contemplado no transhumanismo administrar esta problemática, ademais disso, na inmortalidade, como pensa administrar o transhumanismo este crecemento da poboación, os recursos materiais que necesitaríamos ter para poder abastecer a poboación? Moitas gracias pola túa pregunta e me gusta moito que esta sexa a última porque me parece que un dos problemas fundamentais que o transhumanismo deixou históricamente de lado foron as consecuencias sociais e económicas que trae consigo. E efectivamente, se hai unha preocupación central para desenvolver o programa transhumanista é a escisión e a estratificación que vai supor conforme a clases sociais. Eu sei que a noción de clase é discutida hoxendía e hai moitas persoas que consideran que é unha noción que debe formar parte do pasado, que xa está superada, que non responde ao contexto actual. Eu, en cambio, sempre que podo a reivindico. E me parece que, neste caso, é especialmente relevante, porque incluso os máis socialistas ou socialdemócratas entre os transhumanistas que os hai, hai unha obra particularmente que entraría dentro deste eixe ideolóxico que se chama Citizen Cyborg, Ciudadan Cyborg, o despón un transhumanismo de carácter socialdemócrata. Incluso estes autores, digo, asumen que estes avances dos que falan, en primeiro lugar, estarían accesibles para aqueles grupos sociais que efectivamente pudesen costealos. E que o ideal sería, en último termo e o desexable, que as melloras que se pudesen realizar a poboación fosen costeadas polos Estados-Nación por medio dos servicios públicos de saúde. Bueno, eso sería o ideal, pero creo que, evidentemente, é unha posición bastante utópica, como un mal argumento que se utiliza para intentar convencernos de algo que logo non é posible. Entón, efectivamente, se xa estamos nun contexto internacional no que se amosa que existen moitísimas diferenzas a moitos niveis, é bastante discutible que se poidan desenvolver certas prácticas que non só podan afianzalas, senón supor unha brecha xa completa e total. Xa non é só unha diferencia de carácter económico, xa non é unha diferencia de carácter político, xa non é unha diferencia de ter acceso ou non aos recursos, senón que podería haber un grupo de persoas que acadaran un novo estadio de evolución humana e outras se visen ancoradas a unha posición subsidiaria. Así que comparto completamente contigo esa preocupación e me parece que un dos aspectos que máis deixaron de lado moitas veces dunha maneira interesados transhumanistas, porque gran parte deles son firmes defensores do mercado e creen firmemente que a oposición económica que ocupan certos individuos é merecida. É por mor das súas habilidades, dos seus atributos, da súa capacidade para producir, en fin, que é porque o merecen. Así que tamén merecerían ocupar un nivel superior. Evidentemente, iso pareceme moi pouco aceptable, moi pouco recomendable. Nada, moitas gracias. Moitas gracias por todas as vosas preguntas, moitas gracias a vos polas
vosas intervencións. Ben, pois por falta de tempo esta sesión ten que pechar, a pesar de que estou segura de que hai aínda algunhas preguntas que quedaron no tinteiro e que sería moi interesante para todo o mundo que fosen formuladas. Moitas gracias a tanto as que participaron no coloquio como o propio público. Estou segura de que a todo o mundo nos pareceu moi interesante e moitas gracias por asistir e estar atentos.